Ola a todos. Cada vez que vimos a esta zona preciosa que é Cabana de Bergantiños, confirmamos que aquí as tradicións musicais e orais sempre foron importantísimas. Aquí coñecemos a regueifeiros, coñecemos a bailadores, a pandereteiras, coñecemos tamén o arte do parrafeo, pero faltábamos por presentarvos a un home encantador. Chámase Plácido Vigueret, ten 85 anos e é pandereteiro. Naceu na casa do Meiruco, que era como lle chamaban ao seu bisavó, un labrego ao que lle encantaba facer coplas. Pediremos a Plácido que nos fale dese bisavó, pero tamén que nos fale del, porque Plácido é o único músico vivo dos famosos gaiteiros de Neaño. Con eles tocaba a percusión, porque cando era neno iba Plácido pola feira de Baio e de repente quedou prendado enamorado dunha pandeireta. Mercouna e ensaiaba el solo entre uchas que estaban cheas de trigo, de patacas e de fabas, uchas que gardaba a súa avoa nunha habitación. Plácido ademais foi carpinteiro toda a vida, como todos os homes da súa familia, así que mantivo as mans ocupadas en traballar a madeira, en tocar a pandeireta e en escribir poesías que agora están todas recompiladas nun libro. Ímolo coñecer esta noite e fixatevos ben, porque é un home que fala, non sei, como vos diría eu, con segundas ou con terceiras. Entre a terra e o mar, en Neaño, no concello de Cabana de Bergantiños, naceu Plácido Vigueret, un namorado da música da pandeireta desde moi neno e un artista da poesía popular. Os lancheiros de Neaño van pola barra para fora, van levar madeira a corme para poder comer broa. O mar en Neaño segue sendo unha fonte importante de ingresos, pero para Plácido o Meiruco, a imaxe destas praias foi tamén un soño, o único soño ao que agarrarse cando un día tivo que meter a súa vida nun baúl cos recordos a pandeireta e marchar. Emigrou a Montevideo e cando non puido soportalo máis, volveu. Traía da lá novas vivencias e tamén as poucas cousas que xa levara daqui, entre elas o seu oficio de carpinteiro e o repenique da pandeireta. Xente moza por aí, por Galicia diante, que toca a pandeireta sí que existe, pero buscar na bella garda pandereteiros pois é difícil, non? E no caso de Plácido leva desde a súa xuventude tocando a pandeireta ata agora, non? Entón, quizás o valor dele é ser un pandereteiro histórico e aparte de ser un músico histórico dun grupo tamén histórico como eran os gaiteiros enxebres de Neaño. Pero isto para min é unha satisfacción moi grande. Canto máis tempo toco, máis gusto me dá. E quedo tan satisfeito que non sabe nadie máis que eu sou. Para min é unha das mellores compañeiras que teño na casa, a parte da muller, claro. Esa muller xa é para a pandeireta, despois dela, é o mellor que teño na casa. Non sabemos se esta axilidade é un efecto secundario da pandeireta, pero os seus 85 anos deixounos pasmados. Intentar seguirlle o ritmo a este home pode ser un asunto ben complicado. Sempre anda enfaenado en algún chollo. Tanto fai un hórreo en miniatura como unha barca, xa veredes. Pero agora ten presa, ten unha cita na casa das asociacións, porque quedou cas fiandeiras de Neaño para intercambiar opinións, compartir algunhas das súas composicións musicais que elas coñecen e, por suposto, tocar, que é unha das cousas que máis lle gusta no mundo. A facilidade para compoñer que ten Plácido é unha herdanza que lle deixou dun lado a súa avoa, que era unha gran contadora de contos, e do outro o seu bisavó, un fenómeno das coplas populares. Plácido admiraba moito e aínda recorda algunha das rimas que argallaba o seu bisavó, cargadas de retranca e de moita crítica. Habemos falar del, pero agora o que estábamos. A canción que fixeres ti... Viva Baio, viva Baio. Viva Baio, viva Baio, viva Baio todo inteiro. E tamén quero que vivan os gaiteiros de Neaño. Moreniña por morena, teño chollo botado, as de ser miña muller, ou non hei de ser casado.
Mira, o teu avó, o Meiruco, Antonio era, bisavó, facía coplas tamén. Sí, facía coplas. Ele fixo a estes homens que mandaban, non? Que lle chamaban caciques do ayuntamiento, que eran eles ordenaban, mandaban no ayuntamiento. Eles eran os xueces, eran os secretarios, eran todo. E teu bisavó escribíalle coplas aos caciques? Claro, escribíalle coplas porque resulta de que naqueles tempos os labradores todos que mataban un porco, cando mataban o porco por San Martiño, bueno, sí, por aí, polo fin de ano, tiñan que levarlle un costillar inteiro do porco, a máis un lomo, un raxo que lle chaman aquí, o que lle chamamos. Todos os labradores que había aquí, a máis noutros lugares que hai por aí. As coplas eran que do da matanta canalla é o corral que tanto cría. O labrador mata un porco na dona da melloría. E despois, por esa copla, metido no cajarrón, que ele tiña un cajarrón a todo porque non se portaban ben. Que era un cajarrón? Era como se fora unha cárcel. O cacique tiña unha especie de cárcel que se chamaba cajarrón. Claro. E onde o tiña? Na súa casa? Na casa dele. Bueno, teu abuelo meteron ali. Claro, meteron no cajarrón. E como se enterou o cacique de que fixeron a copla? Enterouse porque sempre hai xente, fulanos que parecía que se estaban ao lado dese señores, que xa eran máis cos demais, non? E ao fin e ao cabo eran menos, porque todos lle tiñan bronca, chamabanlle lambe fístulas e cousas desas, non? Lambe fístulas? Como era, claro. O bisneto do Meiruco aprendeu rapidísimo a facer coplas, pero un día topouse cunha pandeireta. Ese día comezou unha nova aventura. Aquí empezou a aventura de comprar unha pandeireta aquí en Baio, o sea, que vim á feira do Baio, e pasei por onde había un puesto de peneiras, cribos, barutos e cousas desas, e había unhas pandeiretas aí, non? E eu chamou-me tanta atención, e agarrei. E, bueno, comprei, marchei moi contento por aí, comecei a levar unha rapaza moi bonita ao meu lado. Tiña 13 anos cando a comprei. Empecé a tocala eu solo, que non me enseñou ninguén. Pero a quen lle escoitarás tocar? Eu escoitara a tocar ali a mulleres que había, mulleres da edad xa. Tocaban nas fiadas as mulleres aquí, non? Tocaban nas fiadas, tocaban así aos domingos, pola tarde, tocaban ali nos cubertos que había, xuntábanse ali un montón delas, que naquele entonces había moitísimas mulleres desas. Desas máis das outras, bueno. Había de todas. Cantaban ali e tocaban. E había baile? Naquelas fiadas había baile. Facían baile. E ti ibas de pequeno a mirar a ver que pasaba ali? Eu miraba, chamaba a atención aquilo, entonces, pois, foi o caso ese de comprar a pandeireta. O cura de Corma, sastro, iai, mar pica e mariñeiro. O cura de Corma, sastro, iai, mar pica e mariñeiro. É un pouco máis. Labrador, iai, o de Cesullas, gaiteiro. O de Pazos, labrador, iai, o de Cesullas, gaiteiro. E aprendeches a tocar ti solo dunha maneira moi peculiar. Podesme tocar unha ou cantarme algunha peza daquelas que... Eu cantar, sabes que estou... Disculpas nada, canta baixiño. Estou en sinfónico da garganta. Bueno, sinfónico non, mulher, afónico. Afónico. Sinfónico non estaría. Se tu eras sinfónico, can te vería a cantar. Mira, cántame un pouquiño, tócame a pandereta e explícame a ver como a tocas. Como era? Bueno, con toda a pilar a pilariña, non? No prato de... Sí, claro. Ai, pilar, pilariña...
está ben así, non? Está ben así. Pero ben non está. E logo, por que? Mira, teño os dedos de ilustrar aquel baúl. Bueno, de ilustrar non sabes que é. Como que non vou saber o que é de ilustrar, de sacarlle brillo? Con algo, non? Con que lle deches? Con un trapo chamas unha muñeca. Unha muñeca, ala, de ti. Pero sabes eso tamén? Claro, bueno. algo me sona. Ai, daquela sabes máis que eu pensei. Non. Entonces, a Malaca Sí. prega os dedos. Pega os dedos, claro. E tarda polo menos 20 ou cerca de un mes de salir. E que den os dedos tan finiños. E non pregan aquí, como debido. Mira, entón que a pandereta aprendeche solo. E despois aprendeche tamén a tocar as cunchas. Efectivamente. E alguén me dixo que Plácido di que a xente non toca ben as cunchas. Deixos tocalas cunchas, pero agarran de unha forma E logo, como fan? como as agarran ou non. Eles agarran, non as agarran ao dereito, agarranse así, ponas así. Así, desta maneira. E desta maneira non tocan como é debido. Como é debido tocan desta maneira, así. Aí veio, sardinha, así. Tocaba sempre pim, pim. Mira, que as conchas... Bueno, hai que acabar a pim-pim que non se pode quedarse, ou sea, se faz así, Claro. queda feo. Ten que quedar ao final Ten marcado. que ser unha cousa cortada. E aquí nacín eu, e aquí me criei, hasta que para Monte me deu marchei. Fui onde aprendín a tocar a pendeireta. Aquí de par da casa esta, había outra casa pequena, que lle chamábamos a casiña, que era para guardar os frutos. Fui onde eu tuve un rompendo a cabeza coa pendeireta, hasta que aprendín a tocala, non? Tiñades un sitio que se chamaba a Casiña. Un sitio que le chamábamos a casiña, non? E eu ali naquela casiña, pois, que sei eu que facía ali. Cuesta non, con aquela pandeireta. E dabas. Aprendín ali a tocar, pero eu todas as noites dáballe un montón de voltas, hasta que me fartaba. Hasta que dicía eu, bueno, para hoxe está. Esta casa era de miña avó materna, Teresa de Meiruco. Teresa de Meiruco se chamaba. E eu quedei con Plácido de Meiruco. E a Sigín, ou Sigín, con eso, Plácido de Meiruco. Conozco máis por Plácido de Meiruco que por Plácido de Vigaré. Mira, o apelido Vigaret, de onde ven? Eso é por parte paterna. Paterna, claro. De onde sale o apelido Vigaret? Que alguén me dixo que viña dun capitán francés. Viña dun capitán de Napoleón, do ejército de Napoleón. Cando tuveran aquí en España. Entraron aquí en 1802, creo que é. E resulta de que tiñan que ir luchar a Rusia. E ele desertou do ejército. E tiña ali unha rapaza nunha casa desas ricachona, e escondiu a rapaza, na casa esa. O sea, unha rapaza que escondiu a un oficial francés. A un capitán do ejército de Napoleón, bueno. E daí fui donde, bueno, tuveron aí, ele tuvo 3 anos escondido aí. Despois chegaron un acordo, casaronse. E ele fixo unha casa moi boa para aquele tempo, que ainda está aí, que ainda chaman a casa do francés. Bueno, tu viviu aí o tempo que viviu, non máis, deixa ali o apelido Vigaré. Era por aquí, onde cantábamos a Noite Boa.
cantándole a todas as portas, pedindo licencia, que era desta maneira, non? A estas portiñas estamos dispostos para cantar. Se o Señor nos dá licencia, iremos a comenzar. Entonces, viñan á porta e respondía, cantade, ó, cantade. Nos cantábamos. E despois, bueno, mandábanos pasar para dentro. E invitábanos con un vaso de viño, ou unha copa de coñac, ou unha copa deste do Ribeiro, a máis un pedaciño de carne de porco, que de becerro non había naquele tempo. E despois marchábamos. A máis ao mesmo tempo, dicíamoslle, mándenos, señora, mándenos dentro dun pouco, mándenos touciño a medio, a máis a mitad do outro, que era o porco inteiro. E así, íamos tamén á casa do cura a cantar. E xa nos dicía, mañán, vindes á misa que tendes que cantar aquí a Noche Buena dentro de misa. Ese cura era Saturnino Cuiña, Sí. Cuiña, que era efectivamente un cura moi folclorista, como dixestes ti. Moi lle gustaba. E tamén vos levaba de excursión, e tú tocabas a pandereta. Sí. Animabas as excursións, eras o animador do grupo. Eu, unha vez non quixen ir, parecíalle tanto mal, cabreus de tal maneira. Bueno, eu non quixen ir, a verdade foi porque eu empecé a andar coa muller que teño. Eu xa empezaba naquele entonces. Estabas ocupado. Gustaba máis a muller que ir con Saturnino. Que se lle vai facer? Que se lle vai facer? Este Raimundo, o irmán de Manolo do Xusto, o seu gran amigo e compañeiro no grupo dos gaiteiros en Xebres de Neaño. Tanta simpatía e cariño tiña Plácido por este gaiteiro e tan ben se acoplaban que cando Manolo deixou Plácido tamén o fixo. Pero os recordos son moitos e o Meiruco segue botando de menos ao seu amigo. Non te acordas tanto ti del como me acordo eu. Eu acordo que era meu irmán, carai. Bueno, era teu irmán, pero eu acórdame todos os días, moitas veces. Moitas veces. É que eu tocaba a gaita, como digo. Plácido aprendeu a tocar a un tempo co seu amigo Manolo do Xusto, Manolo coa gaita e el coa pandeireta. Pero Plácido estivo moito tempo facéndose de rogar para tocar nun grupo. A súa incorporación aos gaiteiros en Xebres de Neaño foi cando volveu da emigración. Nos Enxebres estaban grandes figuras, o Jai ao bombo, Plácido a percusión e Manolo do Xusto a gaita. Así percorreron durante anos as mellores romarías do momento. Era Manolo, era irmán deste. Fui o gaiteiro conocido desta baixa toda a muller gaiteiro, non é que sea meu irmán, pero fui o mellor gaiteiro que houve nesta baixa. A gaita choraba como unha persona cando el cuía a gaita ao lombo, nunca máis volviu, tocaron a varios, pero a gaita nunca volviu a chorar. Plácido pode dicir como choraba a gaita gallega. Choraba a gaita, si senón, choraba Cando meu irmán tocaba, e xa digo, gaiteiro comece por aquí non houve. Non é que sea meu irmán, nada, pero tocou en moitos sitios. Onde fui... Esos gaiteiros que eran gaiteiros de verdade, que dicían que gaiteiro como el, que non había en Galicia por hora. Un deles dixo, un gaiteiro como este nace cada 300 anos. Vira unha cousa, nos 50 marchaches para Montevideo. Non. No 55. No 55, sí, pero no 50 non. Dixen, nos 50, nos 50, nos anos 50. No 55, no 55. 55, o 10 de febreiro do 55. Recién casado. Bueno, había un mes. Foche de luna de miel, ti solo. De luna de miel, ti solo marchaches. Eu solo, a máis paseino bastante ben. Aí do dis. Bueno, paseino bastante ben, pero non é dicir que fose unha desagaración, non. Que quero dicir que non traspasei a frontera para o outro lado. Para outro lado de que? Ainda non me entendes.
Parece mentira. Portácheste ben. E no outro día de embarcar, había unhas rapazas de Arteixo cantando ali nun banco nunha cubierta. E cantaban moi ben porque elas tuveran no coro este de Cantigas da Terra. Cantigas da Terra. E fun ao camarote buscar a pandeireta. Ah, levabas a pandeireta para Claro, logo. Con elas e tocando con elas e todo o camiño, ou se camiño non, todo o viaxe, va. Había moitos galegos ali, non? Había un montón. E a gaita cando un está alá sona tamén como máis... A gaita sona, bueno, podes te imaginar cando estás fora da casa e está chovendo aí fora e non poder entrar dentro dela, pois sí. Imagínate, non? Querse dicir que estás fora do teu país e sin te tocar unha gaita, pois sobe por ti arriba, non sei que é, que sobe. E tocaban na Quinta de Galicia. A Quinta de Galicia era un campo largo, que tiña 2 pistas de baile grandísimas, todas de baldosa. E nunha pista tocaban as orquestas dali e na outra tocaban os gaiteiros. Eu que gustaba de bailar tangos, pois iba a bailar a pista onde tocaban as orquestas dali. Sí. E eu fui moitas veces que o tango gustaba-me, é un dos bailes que máis me gusta. É un dos bailes que me fixo chorar unha chega. Estes son churicas. Mira, é con tango ben bailado, é un tango ben bailado. É moi bonito, o tango moi bonito. Entre tangos e muiñeiras, Plácido seguía apegado á música e mesmo foron buscar algunhas orquestras de Montevideo, pero igual que fixera en Galicia tamén dixo que non. Fora alá para traballar e un carpinteiro non tiña tempo para a música, só se permitía os seus momentos coa pandeireta. Eu a pandeireta ali toquei na casa. E mira onde tocaba o pandeireta. Tiñamos unha radio potente. Había programas galegos en todas as emisoras. Tocaba a pandeireta acompañando a música da radio. Xuntábase por ali, bueno, un montón de xente, escoitando. Mira, despois viñecheste de Montevideo. Viñecheste de Montevideo porque non aturabas o clima. Sí, claro. Eso, como é eso? Co caloriño que ali vai, non? Ai, sí, claro, por eso vin. Eu últimamente non aguantaba o calor ali. Era imposible. Se te digo que o último ano dormía fora da casa, de verán, porque non resistía dentro da casa, non resistía o calor. O sea que cando viñeches, un fresquiño quedaba gloria, non? É que iso. E agora que non creas que tampouco quedei moi satisfeito aquí cando vin, É por qué? Extrañaba a forma de vivir ali. Por que? Como se vivía ali? Ali, traballando, vivíase ben. Montevideo nos anos 50, efectivamente, era... E cando fomos para ali, vivíase moi ben. Era unha maravilla. Igual que Plácido herdou a facilidade para compoñer coplas, tamén herdou da familia a facilidade para traballar coa madeira. Cantas camas, coquetas ou armarios feitas polos meirucos haberá en Cabana de Bergantiños, porque ademais todos os homes da súa familia se dedicaron a este oficio. E agora, a pesar de estar xubilado, segue estribillando no taller, para non esquecer o tacto da madeira e para ter as mans sempre ocupadas. Fai verdadeiras obras de arte e coas mesmas ferramentas de sempre, coa mesma técnica e coa mesma precisión para que todo encaixe. E agora aquí, faz outro conto como este, mete-se-lhe se chama un macho, e mete-se aquí, encólase. Este podía ser un tablero para unha cama ou para unha porta ou outra cousa,
É unha simple circular, pero fai un montón de traballo. Os homes da túa familia sempre foron carpinteiros? Sí. Todos os homes da túa familia? Todos. Traballaron tamén de labradores, pero tamén traballei eu. E non elixedes, xa sabíades que iba de ser carpinteiros? Sí. Desde que erades pequenos? Claro. Entonces, sí, E ti non querías ser outra cousa, querías ser carpinteiro? Ai, bueno, eu tiña a intención de ser cura. Pero miña nai non me quixo pagar o estudio. Mas eu queria, para min, eu queria ser cura. Ti estás falando en serio? Sí. Non me... Hai que entenderte, Plácido. Ui, que trécola tes. Que non sei cando me falo en serio e cando non. Querías ser cura de verdad? Claro. É porque querías ser cura. Porque un cura pasa unha vida moi boa. Ten as mulleres que quere. As mellores. Fete que dis? Dependendo do meu pai. Meu pai era un carpinteiro tamén que era... Gustaba moito tallar na madeira e esas cousas. Aquí está terminada a copa. Cousa máis rápida imposible. Podes facer ainda un pouquinho máis rápida, pero se fai moi rápida non sale tan bonita. Aquí no tallar a man teño unha cousa que lle chaman unha pandeireta. Miro para ali, para onde está a pandeireta, e vou-me agarrar un pouco a pandeireta e até fazer un pouco de música. Que só con traballo non se vive. Ven pa aquí, miña santiña, ven pa aquí. Que te vou facer torear un pouco. Vou tocar unha muñeira loca, que lle chamo. Pois esta ramela é que se para o mundo inteiro, bueno, inteiro non, o que hai por aquí, fixena eu, porque me gusta moito ir á Ribeira, entonces iba aos domingos a pescar con a caña, pero naquele entonces había moito pescado, cousa que agora non hai absolutamente nada. Agora tens que ir 5 ou 6 días, ou a mellor 15, para non pescar nada. Mira, vas a pasear con Inma por aí, que a túa moza. Leváchala no barco que fixeches. Eu? Sí? Claro. Parece mentira, claro. Que? Que me parece mentira? Non, estou che preguntando. Ai, que trécola ten. Leváchala ou non? Levei, mulher, levei ela. Porque non iba levar. Non sei, pregunto. Hai moitos homens que non levan a mulher a ningún sitio. E se a levan a de mala gana. Eu non a levo de mala gana, eu levo como se fora antiguamente, cando anduvemos como se di vulgarmente, cando anduvemos de novios. Pois sí, velaquí os tendes igualiño que cando eran mozos. Así se levan hoxe. Inma foi a súa compañeira, o seu apoio ao longo de tantos anos. Toda unha vida xuntos, unha vida que tivo tamén momentos duros, pero que xuntos conseguiron superar. Prefiren recordar os momentos felices, como os paseos en camela a carón da praia, ou a primeira vez que se viron, porque Plácido confesa que nada máis vela quedou prendado de Inma. Foi como unha visión divina. O primeiro día que a vin, xa me namorei dela. Así que... Ela o que tiña? Ah? Que tiña, Inma, logo, para namorarte así? Que lle viches? Lle vin? Vinlle un pelo rubio que de 2 colores, e uns ollos grandes, azules, eran tan grandes como os pés. Bueno, eu tiña un corpiño moi ben feito, e, bueno, aquilo... Eu que sei como foi aquilo, é que non me podo explicar eu mesmo, que ainda penso moitas veces. E non me podo explicar eu como foi aquilo, foi como se vira unha cousa que non era natural. A máis natural non era namorarse dunha rapaza así á primeira vista. Rapaza, si vas ao río a lavar, non chasquero, realizando temblar, non chasquero, que me pode facer mal, que me pode
Estes cuadernos son dun libro que fixen eu, ou sea, que escribín eu. A facer fixo outro. Escribino eu. A ver que di aquí. Eu fun ao Moliño da Oraña unha noite de chiada, e co frío que facía, encendín unha larada. Era moi de madrugada, alguén a porta petaba, eu quedei chea de medo sin poder contestar nada. Volveron soar os golpes que na porta retumbaban. Levanteime onde estaba e aparteime da larada. Quen demo eu que a estas horas a porta do muiño chama? Como che veñen á cabeza estas cousas? Como as faz? Cando estabas traballando ou que? Cando? Non, eu sinto-me a escribir e tal, agarro dous personajes e vou desarrollando a cousa. E vas compoñendo unha historia. Claro. E cando che dixo alguén, cando veu alguén e che dixo que os podían publicar nun libro, ti que pensaches? Que pensei? Pois mira, non pensei nada porque non lle dou importancia ninguna. Porque eu escribín un montón de coplas destas, de poemas, en fin, e non lle dei importancia en eso. E lle dera importancia. Tiña así un montón delas. Tiña libros a montóns. Teño outra narrativa que fala dun gallego que morreu, foi para o inferno. Sabes que ano pasou aí? Pasou unha pipa. Léeme un cachiño deste. Léeme un cachiño deste. Aí, en Neaño. En Neaño hai unha nena que todos miran para ela. Ela é moi bonitiña que tamén era nai dela. Rapaciños de Neaño, se vos gusta esta rapaza, tratade con amor e cariño que pode ir para a vosa casa. Este é unha rapaza que non é como as demais. Se a maltrata rapaz, xa non sabes o que faz. Esta non ten complemento. Ela non é melindreira. Xuro-che por Dios, rapaz, que ela non é mentireira. Come caldo de rapolo, come guiso de perdiz, para encontrar outra como ela, costa sangre de nariz. Ela é a traballadora, limpia cun casacazola, limpia colleres a platos, e se apuras un pouco, limpia con a máis o gato. O que Plácido non imaxinou nunca é que aquelas coplas que el ia escribindo nas súas libretiñas así a ler máis xente cos da casa. Agora repasa fachentoso o seu libro publicado, no que, por suposto, tamén aparecen os seus queridos gaiteiros de Neaño. En realidade, a poesía sempre estuvo con el, porque os gaiteiros de Neaño foron dos poucos grupos de gaitas enxebres que cantaban nas súas actuacións. No San Fin do Castro, no palco, pois cantaban pezas, non? Entón, en realidade, a poesía tamén estaba con el a través da música. Coñecino, a relación directa é a partir deste libro, non? A edición do libro, as entrevistas que se lle fixaron para elaborar o prólogo, e descubrín un home que resume case 80 anos de sabedoría musical desta zona da Costa da Morte, da Ribeira Baixa do Anllóns, onde ele nos pode falar un por un de todos os gaiteiros, de acordeonistas que houve na zona, de contadoras como era a súa avoa, e quer dicir, estamos falando da memoria viva, non solamente musical, senón tamén do entorno, non? Mira, e agora que estás xubilado, escribes máis? Agora veremos, agora a partir de agora vou escribir máis porque non quero traballar máis de carpinteiro. Cansácheste? Non me cansei, pero penso pero son bobo. Eu agora para que vou traballar de carpinteiro. Teño 58 anos, Tes 58 anos que é de carpinteiro? Non. Tes 58 anos, Teño así. 58 anos. Bueno, para que teñas máis certeza, un 5 ou máis un 8. Que sí, que xa entendín, ao revés. Xa te leo, Plácido, xa te leo. Xa levamos aquí un cacho, xa vou entendendo. Que hai que, Plácido, hai que darlle, hai que fiar fino aquí.
E un cando empeza a sentirse maior? Ti ainda non empezaches? Eu que sei. Eu non sei, porque se dixéramos, dói-me unha perna, dói-me isto, dói-me outro, pois que sei, eu pensaría algo. Para mí non me dói nada por hora. Sei que son maiores. Eso sí, sei no que son. Pero decir sentirme como sentirme non. Eu se me sentira maior, pois arrimaríame aí a un lado, sentaríame aí, estaría aí morriñado como gato, na lareira, que era o lume, como facían os vellos antes, non? Cando ti cavilas na túa vida, un pensa máis nas cousas boas ou nas malas? Bueno, un pensa nas malas tamén, cando pensa nas cousas malas que lle pasaron tamén pensa. Pero non vai estar pensando sempre nas cousas malas, non vive. Se pensa sempre nas cousas malas, pois entonces termina o humor. E para que non se termine o humor, vai que ter música. Entendes? E para ter música hai que tocar a pandeireta. É, para ter música hai que tocar a pandeireta. Para min é un vicio dos principales esta cousa bonita pequena, que me trae moitos recuerdos, moitísimos recuerdos. Acórdome de cando tiña 13 anos que fui a primeira que tuve, como se fora ahora mesmo. Entonces, pois, non son capaz de olvidala. Seguimos así con isto. Mentre se non deu o último suspiro, non a vou deixar quedar. Ha de estar sempre ao meu lado. De Neaño. Con eles tocaba a percusión, porque cando era neno iba Plácido pola feira de Baio e de repente quedou prendado enamorado dunha pandeireta. Mercouna e ensaiaba el solo entre uchas que estaban cheas de trigo, de patacas e de fabas, uchas que gardaba a súa avoa nunha habitación. Plácido ademais foi carpinteiro toda a vida, como todos os homes da súa familia, así que mantivo as mans ocupadas en traballar a madeira, en tocar a pandeireta e en escribir poesías que agora están todas recompiladas nun libro. Ímolo coñecer esta noite e fixate, pois ben, porque é un home que fala, non sei, como vos diría eu, con segundas ou con terceiras. Entre a terra e o mar, en Neaño, no concello de Cabana de Bergantiños, naceu Plácido Vigueret, un namorado da música da pandeireta desde moi neno e un artista da poesía popular. Os lancheiros de Neaño van pola barra para fora, van levar madeira a corme para poder comer broa. O mar en Neaño segue sendo unha fonte importante de ingresos, pero para Plácido o Meiruco, a imaxe destas praias foi tamén un soño, o único soño ao que agarrarse cando un día tivo que meter a súa vida nun baúl cos recordos a pandeireta e marchar. Emigrou a Montevideo, e cando non puido soportalo máis, volveu. Traía da lá novas vivencias e tamén as poucas cousas que xa levara daqui, entre elas o seu oficio de carpinteiro e o repenique da pandeireta. Xente moza por aí, por Galicia diante, que toca a pandeireta, así que Ola a todos, cada vez que vimos a esta zona preciosa que é Cabana de Bergantiños, confirmamos que aquí as tradicións musicais e orais sempre foron importantísimas. Aquí coñecemos a regueifeiros, coñecemos a bailadores, a pandereteiras, coñecemos tamén o arte do parrafeo, pero faltábamos por presentarvos a un home encantador. Chámase Plácido Vigueret, ten 85 anos e é pandereteiro. Naceu na casa do Meiruco, que era como lle chamaban ao seu bisavó, un labrego ao que lle encantaba facer coplas. Pediremos a Plácido que nos fale dese bisavó, pero tamén que nos fale del, porque Plácido é o único músico vivo dos famosos gaiteiros. Existe, pero buscar na bella garda pandereteiros pois é difícil, non? No caso de Plácido, leva desde a súa xuventude tocando a pandereta
ata agora, non? Entón, quizás o valor dele é ser un pandereteiro histórico e aparte de ser un músico histórico dun grupo tamén histórico como eran os gaiteiros enxebres de Neaño. Pero isto para min é unha satisfacción moi grande. Canto máis tempo toco, máis gusto me dá. Quedo tan satisfeito que non sabe nadie máis que eu solo. Para min é unha das mellores compañeras que teño na casa, a parte da muller, claro. Esa muller xa é para a pandeireta, despois dela, é o mellor que teño na casa. Non sabemos se esta axilidade é un efecto secundario da pandeireta, pero os seus 85 anos deixounos pasmados. Intentar seguirlle o ritmo a este home pode ser un asunto ben complicado. Sempre anda enfaenado en algún chollo. Tanto fai un hórreo en miniatura como unha barca, xa veredes. Pero agora ten presa, ten unha cita na casa das asociacións, porque quedou cas fiandeiras de Neaño para intercambiar opinións, compartir algunhas das súas composicións musicais que elas coñecen e, por suposto, tocar, que é unha das cousas que máis lle gusta no mundo. A facilidade para compoñer que ten Plácido é unha herdanza que lle deixou dun lado a súa avoa, que era unha gran contadora de contos, e do outro o seu